Bueno, pois na actualidade, hoxe máis mañán, atopámonos en xornada de folga continuada por o peche injustificado, neste caso da tenda de Ourense, xunto con outras 30, acóllese a un ERE únicamente por causas organizativas e de producción, xa que moitas das tendas que pechan dan máis rendemento de algunhas que van a deixar abertas. No noso caso, na actualidade en Ourense somos 20 postos de traballo que nos imos á rúa previsto para outubro, está o peche. Non tivemos sitio na mesa de negociación e a nosa idea é facernos oír dende aquí reivindicando os nosos dereitos. Xa que non o consideramos xustificado de ninguna maneira. Fomos os primeiros en pechar a nivel Galiza, empezamos o día 30 de abril e convocaron logo connosco, secundarnos para o 8 de maio, pecharon todos os H&M de Galiza. E ahora temos convocado hoxe e mañán, hoxe estamos nosos en Ourense, mañán sí que nos secundan tamén todas as tendas de Galiza. A empresa está bastante pechada en banda, negas a retirar o ERE e mantén o número de tendas que vai a pechar, 30. A xente nos pregunta como nos pode axudar, se hai recollida de firmas, se poden colaborar con nós. Eu a todos lles invito a que o fagan, queixándose de na web da empresa, ata na radio, pasando pola prensa. ¡Anda comparado!